local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saúdeos. Moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de eh xoves, día 11 do mes de novembro, día de San Martiño, patrono nas parroquias de Cerceda e de Rodís, aquí no noso concello, eh este día do San Martiño, insistimos ademais que coincide con ese veraniño do San Martiño, eses días que estamos tendo soleados que van a seguir así. Oxe, xe, xe falaremos do COVID en Cerceda, seguimos con ese caso positivo e xa non queda ningún concello da nosa contorna que non teña casos positivos, xa está tamén Tordolla que tiña cero, xa tamén ten casos positivos. A suba é moi pequena, pero a tendencia de momento en Galicia é a subir faremos das axudas municipais para o transporte escolar, tamén do teatro familiar que haberá este domingo no Auditorio Municipal. Falaremos tamén de que onte se daban por rematados os traballos de arranxo da estrada que comunica Cerceda co a Coruña. Estivemos ali, eh, podemos falar con autoridades. Tamén recollemos eh, a información que nos envían dende a oficina de medio ambiente de Cerceda sobre a recollida de plástico agrícola este mes. De novo se activa ese servicio. Falaremos da viaxe a San Andrés de Teixido e a Ferrol, que aínda se poden anotar para un segundo autocar, e tamén da reunión que o pasado martes mantivo o alcalde eh, co o vicepresidente da Xunta para tratar da transición ecolóxica. Escoitamos o que nos decía sobre isto o alcalde de Cerceda. Falaremos de ofertas de emprego, do programa Xuntos por o Nadal e do Día Mundial contra a Violencia de Xénero, que será o 25 deste de mes de novembro. Pecharemos co tempo. As previsións siguen sendo de tempo seco e soleado, ese veraniño do San Martiño que temos na actualidade. Pois pues comenzamos cos datos COVID. No caso de Cerceda, do noso Concello, temos un caso positivo nos últimos sete días non se produxo ningún novo caso polo que esta persoa que en este caso está aínda pasando a, a cuarentena en breve pois pues evidentemente quedará xa ou se dará de alta e eh? polo tanto pasaremos a ter cero casos se si todo sigue con normalidade aínda que sigue habendo contaxos nas últimas 24 horas Houberon 106 persoas infectados máis en Galicia. Volveu a haber un lixeiro repunte a situación é a alza. Nas últimas 24 horas non faleceu ninguén en Galicia por COVID. Eso é unha moi boa noticia en canto a presión hospitalaria se mantén igual que onte, con 10 ingresados en planta no CHOAC e 3 que se atopan críticos na UCI. Nos concellos do arredor, como decíamos, a cidade da Coruña, volveu a subir lixeiramente, 63 casos nos últimos sete días, e concellos como o de Culleredo ten nove casos a día de hoxe. A Laracha manténse con dous casos, igual que o Concello de Ordes, que tamén ten dous casos. Carballo ten un caso e Carral volveu a subir nun caso máis. Ten catro casos a día de hoxe e Tordolla, que non tiña ningún caso, dende fai tempo xa ten de tamén un caso positivo dende o día de hoxe. Por lo tanto, As cifras son pequenas, hai poucos contaxados pero o virus sigue aí. Pode seguir transmitíndose, así que mantendo siga mantendo a distancia social co uso da mascarilla nos lugares pechados, principalmente esa será a recomendación. Evidentemente, a xente vacinada ten moitas menos secuelas ou moitas menos, eh, en este caso, en caso de coller a enfermedade, teñen moitas menos problemas que pode acarrear precisamente esa enfermedade, polo que tamén baixou evidentemente a presión hospitalaria, porque a xente vacinada, insistimos, así o din os números, ten menos problemas con esta enfermedade. Agora se está poñendo a terceira vacina na xente maior, de 80 anos, van a seguir baixando así para os de 70, en canto acaben con os de 80 para que teñan máis anticorpos para que podan loitar contra a enfermedade, xa que son a franxa de edade, en este caso é a pobación diana a que máis problemas ten en caso de que se contaxen co coronavirus. Oxe, decirlles tamén que, mellorito, onte abriu o plazo para solicitar as axudas para o transporte escolar. Unhas axudas que o Concello de Cerceda otorga ano a ano para que a xente que se ten que desplazar a estudiar pois poda ter axudas por, económicas por parte do Concello. A finalidade destas axudas é a de apoyar os estudiantes que cursen estudos de bacharelato de ensenanzas de régimen especial, de formación profesional ou universitaria, favorecendo así o acceso aos centros de ensino públicos mediante unha xuda económica para os gastos derivados da utilización de calquera tipo de transporte para acceder aos mesmos. As persoas interesadas deberán presentar xunto coa solicitude a documentación especificada nas bases no plazo ata o día 29 deste de mes de novembro inclusivo. Ata o día 29 deste de mes de novembro inclusivo. E se queren ter máis información, pois no Departamento de Servicios Sociais, en persoa na terceira planta do concello ou por teléfono marcando 981686068 as bases están colgadas na páxina web do concello www.terceda.org Este domingo día 14 ás seis da tarde volverá o teatro. A compañía Teatro do Andamio vai a representar a verdadeira historia dos tres porquiños e o lobo feroz. Será no auditorio municipal para todos os públicos. O espectáculo consiste en actores, objetos que narran a verdadeira historia dos tres porquiños. Mellor dito, dos dous porquiños e a súa irmá, unha porquiña moderna, intelixente e loitadora. Unha visión actual que defende dous principios fundamentais a igualdade e a solidariedade. Se alguén quere anotarse para acudir ao auditorio esta fin de semana a ver esta obra de teatro para todos os públicos, pois ten que facelo no teléfono 981 68 50 01, ou achegándose a planta baixa da Casa do Concello. A actividade ao teatro é gratuito. Na xornada de onte daban por rematado a expensas de algún fleco os traballos do arranxo da carretera que une Cerceda a Cacoruña no tramo que nos une coa Laracha. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, xunto cos concelleiros Francisco Boquete e Ángel Gestal, así como o delegado territorial da Xunta de Galicia, Gonzalo Trenor, visitaron onte para ver o resultado dos traballos na AC 523, donde se acometaron, se acometeron fresados nos treitos que transcorren entre o Concello da Laracha e o de Cerceda, con reposición do firme de 5 centímetros, ademais dunha nova capa de rodadura en todo o ancho da calzada. As intervencións se enmarcan no plan de reforzos do firme impulsados polo goberno autonómico. Consisten na rehabilitación da capa de rodadura nos terreos das estradas que presentan un maior deterioro. O delegado da Xunta declarou o importante desta inversión para o ente económico nesta mellora e arranxo desta vía. O alcalde de Cerceda tamén recibiu os traballos con positividade, xa que está Esta estrada é moi importante a nivel de comunicacións para Cerceda. Tamén subliñou a posibilidade de plantexar nun futuro a posibilidade de, de ampliación desta estrada, xa que é unha vía de moito tránsito. Coitamos en principio que é o que decía o delegado da Xunta, en este caso eh, Gonzalo Trenor. Que fixemos foi pois eh, ver a vimos a a poder observar as actuacións que fixemos na estrada que un que une tanto Cerceda con Con Laracha, la unha estrada que fixemos unha actuación moi importante, que se inclúe dentro dun paquete de, de milloras dentro das estradas da nosa provincia. En concreto, hemos actuado sobre 50 kilómetros de estrada, con unha inversión de 3,6 millóns de euros. E o que fixemos en concreto, pois pues, nesta estrada, foi fresar toda a, a plataforma eh, da estrada, para logo volver a repoñela, co cual o que se prolonga é a vida útil da mesma e actúase nunha mellora moi importante da ciudad de Vial. Eran as verbas de Gonzalo Trenor, o delegado da Xunta de Galicia, que se achegaba para ver o estado destas obras. Escoitamos tamén o que nos decía o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, sobre tamén esta actuación. A valoración é positiva, evidentemente, porque o certo é que a estrada estaba en moi malas condicións, polo tanto, é unha actuación moi boa. De todos modos, é certo que de cara ao horizonte, pois, habrá que plantexar algún desdoblamento ou alguna mellora estructural porque a circulación por aquí é, é moita, sabémolo, e nese sentido, pois, decir que estamos contentos e tamén expectantes de, de cara a futuras actuacións da, da Xunta de Galicia no noso territorio, como sería a senda peonil de máis dun quilómetro de longitude na C413, a carretera que vai de Hortes a Carballo, á altura de Xesteda. Ben, pois, eh, rematado ese acto, despois imos a retomar a conversa que mantiñamos aí mismo co alcalde. Pero antes de nada lembramoslle que o Concello de Cerceda, a través do Departamento de Medio Ambiente, pois nos informa de unha nova recollida de plástico agrícola. O próximo día 23 deste de mes de novembro se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas en Gandeiras, no noso Concello. O procedimento para solicitar a recollida sigue sendo o mismo. Os interesados deben chamar o teléfono de Medio Ambiente 881 846776 para solicitar o servicio indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa. E o plástico tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. E insistimos que será o día 23, martes 23, deste de mes de novembro, cando volva a haber outra recollida de plásticos agrícolas. Todos os interesados, é gratuita, pero teñen que avisar previamente a cantidade que van a recoller e o lugar no teléfono 881-04-6776. Tambén lle recordamos que hai unha viaxe a San Andrés de Teixido e a Ferrol o próximo sábado, día 27 de novembro, é dicir que xa hai un autocarcheo, encheuse rapidamente nos primeiros dous días da apertura do plazo para anotarse, xa se enchou un primeiro autocar, é dicir, xa van 50 persoas anotadas e estáse pendente de encher outro segundo autocar para que podan ir o resto de persoas que están na listaxe de espera. Xa son máis de 20 as persoas que están en listaxe de espera para un segundo autocar. Así que, se alguén quere anotarse, aínda está a tempo. Sería unha excursión a San Andrés de Teixido e a Ferrol o sábado 27 de novembro con xantar incluído. O precio de 22 euros por persoa. Este prezo incluye a viaxe en autocar, incluye o xantar donde se xantará en Cedeira eh, con este menú, caldo galego, croquetas caseiras de pescado, tenreira en rolo, xiado de vainilla con crema de tofe, agua, viño, pan ou café. Eh, en este caso tamén se incluye un acompañante de viaxe, guía, etc. Eh, en canto a viaxe en sí, pois pues, primeiro se fará unha visita a San Andrés de Teixido e incluso o propio santuario de San Andrés de Teixido onde que queira pode asistir a misa coincidindo ademais que esa fin de semana é a fin de semana grande de o San Andrés, San Andrés de Teixido. Logo pola tarde se visitará a cidade de Ferrol en bus con guía e incluso tamén o castelo de San Felipe. Sobre a sete regresarán para Cerceda. O precio, 22 euros. Non hai límite de edade para calquera que quera disfrutar desta excursión. Teñen que anotarse no Concello de Cerceda, nos Servicios Sociais, na terceira planta da casa consistorial ou por teléfono. No 981 68 60 68. Antonte, eh, o alcalde de Cerceda mantivo unha reunión co vicepresidente da Xunta para tratar da transición ecolóxica. Juan Manuel Rodríguez mantivo este martes nos edificios administrativos da Xunta de Galicia en Monelos, na Coruña, unha xuntanza co vicepresidente da Xunta, Francisco Conde, e os alcaldes dos concellos de Laracha Tordolla, Carral e Ordes para tratar o tema da transición ecolóxica. O vicepresidente da Xunta de Galicia explicou que as bases que sairán dende o Ministerio para a Transición Ecolóxica e os fondos Next Generation tratanse de 99 millóns de euros dos que 9 millóns serán para financiar o soporte técnico dos proxectos de cara a infraestructuras que están en fase de alegacións. O alcalde de Cerceda adiantou que Cerceda seguramente vai a presentar alegacións contra estas bases para que abran un pouco máis as posibilidades de presentación de certos proxectos, ademais de que teñen en conta o impacto estructural e particular no propio Concello de Cerceda que é o epicentro da central térmica que está instalada en Cerceda. Onde aproveitamos, a, en este caso, a visita que fixo o alcalde de Cerceda ás obras da carretera Cerceda a Coruña para preguntarlle sobre esta reunión sobre a transición ecolóxica. Isto foi o que nos dixo o alcalde. Alcalde, pois, pues, continuamos porque dentro da súa xenda onte tiña unha reunión importante, falamos dos fondos das axudas Next Generation, etcétera, que van a chegar. Eh, tiña unha reunión xunto con outros alcaldes curiosamente da zona, ¿non? Si, sí, no, nos protocolos eh de caros convenios de transición xusta. Están catorce concellos no que é a zona das pontes e estamos cinco concellos no que é a zona da Cerceda. A parte de nós está tamén Ordes, Carral, tordoia e Alaracha. Nós desde un primeiro momento o que recalcamos moito é o papel predominante que ten en Cerceda nesta cuestión porque evidentemente a ninguén lle afecta tanto ao pecho da central como lle afecta ao propio Concello de Cerceda. Non? Nese sentido, pois fixos unha valoración dende a xunta das medidas de axuda, das bases que estaban salindo por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Neste momento hai unhas bases de 99 millóns, que son 90 para os propios proxectos e 9 para o soporte técnico dos proxectos dedicados a infraestructuras públicas, nós, nese sentido, agora que están en fase de alegacións, imos alegar en favor de que non sean medidas tan encorsetadas, porque esas infraestructuras van moito encaminhadas ao verde, desde logo algo que estamos nos a favor, pero creo que tamén se debe abrir un abano para que se poida introducir na reindustrialización e incluso en, en instalacións como as que temos nos eh, do parque acuático tamén unha posibilidade, porque senón imos ter que moito con pinzas o tema para entrar aí, son interesantes, iso sí, porque é un 100% de financiación en proxectos de 30.000 ata e, 4 millóns de euros. O que pasa é que compitan todos os concellos metidos en todos os convenios de transición xusta en toda España, co cal non vai ser sinxelo. E despois, o que desde logo imos tratar a destacar, é que nos criterios de valoración que se fan, que haxe un predominio por parte da Cerceda. Nese sentido, pois, nos imos sumar tamén a unha demanda que propón de xeito igualitario con nós as pontes de García Rodríguez, porque o que non pode ser é que os concellos da área, que evidentemente teñan unha afectación, teñan, iso sí, si, os mesmos criterios de valoración, porque a afectación, xa digo, e sempre defenderei, é moito maior para o Concello que era, neste caso, pois, quen tiña a central térmica. Nese sentido, imos a facer toda a forza ao respeto e agardamos pois, que, que se escoiten as nosas demandas. Despois hai outra liña de axudas de 30 millóns que é para empresas, para investimentos privados, que se vai financiar do 15% ao 25% un cal tamén moi, moi interesante, e despois hai outra liña que vai enfocado ás provincias, que xa son os propios Next Generation, que se veñen de Europa, son fondos europeos, e son os famosos 111 millóns, Que, que se veñen comentando, nos cales temos depositadas grandes esperanzas, pero xa digo, estas son cuestións que hai que pelear día a día e nós imos a alegar para defender o, o que queremos que é noso. Non? Ten que haber unha valoración particularizada para os concellos que son epicentros. Se nós temos unha área de afectación, é unha área de afectación con respecto a un núcleo que está ali situado que é a central térmica. Polo tanto, entendemos que esa área de afectación ten que ter unhas axudas, pero hai que darlle a volta a tortilla, E esas axudas teñen que ir tamén centralizadas no que ata agora era o epicentro, que é a central térmica. Iso é algo que é lógico, e que nós defendemos ante Madrid e tamén o recalcamos onte, pois, dicindo, evidentemente, que respetamos e eh, que lle temos, ademais, un gran cariño a, a todos os alcaldes e a todos os concellos de Arredor, pero que o papel de Cerceda nisto ten que ser predominante. As verbas do alcalde falándonos tamén desa reunión sobre os fondos eh, europeos e tamén para falar principalmente de esas axudas para a transición ecolóxica. De seguiremos falando seguramente nos próximos días. Cambiamos de tema para falarles de ofertas de emprego que de cando en vez nos envían dende a oficina de emprego de Cerceda. En este caso se precisa para tres operarios de producción no sector alimentario para Cerceda. Tres operarios de producción para o sector alimentario para Cerceda. Eh, si quieren tener más información en InfoJob o a través de Emprego, Emprendimiento, Cerceda. También se precisan técnicos, técnico, administrativo para, eh, en este caso, compras de control de stock en Cetus eh, Difusión. En Cetus Difusión, en Cerceda, necesitan también técnico, administrativo para compras de la central de stock. También se precisan, por otro lado, pues barnizadores. eh, carpinteiros para, en este caso, Comercial Malasa, tamén en Cerceda. É oferta outro posto de peón para a zona de Ledoño e tamén para Arteixo, para unha empresa de Cerceda para tarefas de selección de residuos recollidos con furgón de menos de 3,5 toneladas e carga de trailer con carretilla. Requisitos, pues, pois ter o curso de carretillas elevadoras e carné de conducir B con experiencia demostrable. Falamos agora de outro tema. Falamos no día de hoxe de o programa Xuntos por o Nadal. Insistimos nelo porque é un programa moi interesante para os maiores de 60 anos que queiran disfrutar do Nadal e non estar sós nesas épocas. As persoas maiores de 60 anos que vivan soas poden beneficiarse do programa Xuntos por o Nadal da Xunta de Galicia para que poidan pasar acompañadas as festas do Nadal ata o día 15, ata o día 15 deste mes de novembro está aberto o plazo para solicitar praza para pasar unha semana de balde gratuita na residencia de tempo libre en Panxón, no Concello de Nigrán, en Pontevedra, donde se incluye o alexamento, comida e actividades. Deberán elegir entre as dúas quendas ofertadas unha do 22 ao 29 de decembro e outra do 31 de decembro ao 7 de xaneiro. O programa incluye aloxamento en habitación compartida, comidas, actividades de animación socioculturales e o propio autobús. Os participantes deben de ter os 60 anos cumplidos, estar empadrados en calquera concello galego e vivir sós ou ter que pasar sós as datas do Nadal. Si queren anotarse o que lle axuden a facelo, lembren que o 15 o lunes é o último día e eh, poden presentar as solicitudes a través do Departamento Municipal de Servicios Sociais que está na terceira planta da Casa do Concello ou consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. Un día máis, lle recordamos que o próximo día 25 deste mes de novembro se celebra o Día Mundial contra a Violencia de Xénero. E, o igual que nos últimos anos, o Concello de Cerceda xa ten programado facelo visible a través da lectura do Manifesto Feminista no campo da feira de Cerceda, se o tempo permite, ás 12 de mediodía do xoves día 25 de novembro e precisamente con esa misma temática, o domingo día 28, a 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía Redrun Teatro representará a obra Invisibles, unha obra para adultos da adaptación do libro homónimo da periodista Monse Fajardo, que relata casos reais da violencia de xéneros sufridos por sete mulleres galegas, protagonizada esta obra por Mela Casal, por Sheila Fariña ou Nieves Rodríguez. Baixo a dirección de Marian Bañobre. Se si queren, xa poden anotarse tamén no teléfono do concello. Imos a rematar co tempo. MeteoAlicia para mañán nos di que estaremos durante todo o día de novo da influencia dun anticiclón que está situado en Europa central. Os teus mañán presentarán alternancia de nubes e claros. E serán máis nubes, canto máis o oeste da comunidade, pero o sol, especialmente xa pola tarde, será o gran protagonista. As temperaturas incluso experimentarán un lixeiro ascenso, ás as mínimas, mentras que as máximas non terán cambios significativos. E o vento a frouxo de componente norte. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de San Martiño. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañan ben resvoltamos. Saúdos na radio. Está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos na na edición, na montaxe televisiva. Manuel Iris na redacción. E que nos falou, Manuel Ángel Villa. Disfruiten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.